Bos días a todos amigos dende o meu recuncho de Trevinca. Juan Manuel Casares Gándara é un dos persoeiros cos que me honro compartir espazo no grupo cultural Nos a xente do redor. Non só porque é un excelente mestre da palabra e tamén defensor da nosa lingua, que se evidencia polos traballos que este polifacético compañeiro regálanos en cada número da nosa revista, senón pola súa labor como singular e exemplar político, xa que nuns momentos nos que o prestixio desta arte, que debería ser a política, está tan desacreditada. Juan Manuel é dos poucos que mantén a dignidade que tanto escasea neste ámbito, adicando con entusiasmo o seu tempo ao desenrolo da mesma, coa sensibilidade que o caracteriza en todo o que fai. Hoxe porei voz a un dises relatos curtos que Juan Manuel regálanos co grande sentido do humor, no apartado de últimos parágrafos 3, nos que o grande solobio faise eco dos acontecementos sociais cotiáns. Titúlase Despois da choiva, para que coa nosa revista nas vosas mans disfrutedes ata o final diste agasallo. Despois da choiva. Mentres agardaba ansioso que acendese o seu teléfono móvil, o home pensaba que se ben hai principios que se presentan co sabor a fel amarga dos finais, tamén estes permiten ás veces degustar a dozura dos novos principios. Unha vez máis, repetía teimudo o marcalo contrasinal: a vida non deixa de ser unha eterna continuidade que se expresa a través dunha sorte de dialecta fluída entre o comezo e o remate, cuxo obxectivo último é desfacer a xélida fronteira que acotío establecemos entre ambos os dous conceptos. Nestes casos, reafirmouse o tempo que manipulaba torpemente o aparello. Vivir representa un movemento constante de transformación no que o principio pasa a ser unha permanencia disfrazada e, a fin, un verdadeiro tránsito cara a outro capítulo. Cansei de pasear só baixo o capricho das gotas imperativas, melancólicas e frías dunha choiva de inverno, afirmábase solobio a modo de confesión tan xustificativa como liberadora, mentres borraba aqueles mensaxes que recibira durante a noite. En troques agora, mesmo comezo, con ilusión e esperanza, o percorrido cara ao meu renacemento persoal, seguindo o agarimoso e morno camiño que discorre entre as flores do xardín outonizo onde repousan tenramente os meus segredos. Grazas, Juan Manuel.